Alcalde de Vigo, medallas da cidade, viguesas e vigueses distinguidos, concelleiras e concelleiros, autoridades, amigos, benvidos un ano máis a esta gala de entrega dos galardóns dos vigueses distinguidos deste ano 2025. Como sempre, arrancamos con música e hoxe nos acompaña a Orquesta Vigo 430 co seu cuarteto de corda. O violín, Mario Peris e Ana Xí, na viola, Javier Escobar e o chelo, Alejandro Costas. Nesta primeira actuación da noite interpretarán o tema da película La Bella y la Bestia de Alan Menken. Este ano o bando da Reconquista corre a cargo do fiscal xefe da provincia de Pontevedra, Óscar Vladimir Vallejo Torres. Adiante. Boas tardes. Antes de dar comezo á lectura do bando, non podo menos que agradecer ao consistorio municipal, na persoa do excelentísimo señor alcalde, a invitación á Fiscalía de Área de Vigo de participar de forma activa na celebración dunha festa tan importante como a da Reconquista. É unha festa de extraordinario apoio dos veciños e dunha impresionante posta en escea, pero que ademais simboliza a loita pola conquista da liberdade. A liberdade é un valor superior do noso ordenamento xurídico. xunto á xustiza, a igualdade e o pluralismo político. Esta invitación supón un recoñecemento á integración da Fiscalía dentro das institucións da cidade como un elemento máis vertebrador da nosa sociedade e un estímulo para todos nós para seguir traballando con máis ahínco se cabe na defensa da legalidade como ferramenta ao servicio da mellora das condicións de vida de todos os veciños, tanto de Vigo como da súa contorna. E agora sí, procedo xa á lectura do bando co gallo da Reconquista. Viguesas e vigueses, celebramos cada ano na contorna da centenaria Praza da Constitución, epicentro histórico da nosa cidade e testemuña muda da nosa historia, unha festa popular para honrar e render homenaxe ás mulleres e homes que devolveron a Vigo a súa liberdade. E non é casual que praza tan principal leve o nome da norma xurídica que recoñece, proclama e garante os nosos dereitos e consolidou o sistema político que máis paz e liberdade trouxo nunca ao noso país, a democracia. Son heroes e heroínas cuyo sacrificio e entrega rememoramos, incluso revivimos nesta festa, orgullosos e agradecidos. Son para todos nós un exemplo de dignidade, compromiso e valentía nun momento especial tenso e violento e que tanto nos recorda a situación na que se atopa hoxe e dende fai xa 3 anos o pobo ucraíno, sumido nunha cruenta guerra de horror e destrución ao que non esquecemos. A inxente proeza dos vigueses de antano, convertendo a nosa cidade na primeira de toda Europa en expulsar as tropas francesas de ocupación, supuxo unha épica vitoria sobre o emperador Bonaparte e valeulle á cidade o recoñecemento do rei Fernando VII, que lle concedeu á vila de Vigo o título de cidade fiel, leal e valerosa. Aínda que o regreso do monarca lexítimo simbolizou a recuperación da nosa liberdade como país, o seu foi un reinado aciago e retrógrado que privounos das bondades do liberalismo político que empezaba a prosperar da man da Constitución de 1812, para impoñernos de novo o absolutismo monárquico, facéndonos deixar de ser cidadáns para volver a ser súbditos. A verdadeira liberdade vai necesariamente ligada ás ideas de democracia e Constitución, porque un pobo nunca será libre se non o son todos e cada un dos seus membros, e non será próspero se esa prosperidade non alcanza a todos. E esa é unha loita que se libra día a día. Cada ano lembramos as proezas alcanzadas baixo o mando certeiro de Pablo Morillo e Bernardo González Cachamuiña, quen foi ferido ás portas da Porta de Gamboa cando arriscaba a súa vida para abrila. No ano 1869, o Pleno Municipal acordou derribar a Porta de Gamboa e abrir nela unha nova rúa, chamada Carral, en homenaxe aos 12 militares galegos fusilados en 1846 na vila coruñesa de Carral, por liderar unha revolución progresista e galeguista á que se sumaron as principais vilas galegas, sendo a vila de Vigo a última en ser derrotada. Os seus herdeiros son as e os voluntarios da Cruz Vermella de Cáritas, as mulleres da Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos, as nais da Fundación Érguete, e tantas e tantos vigueses que se esforzan cada día por mellorar a calidade de vida dos demais, por facernos a todos como persoas, como pobo e como cidade máis libres. En esa loita todos temos o noso lugar, por dignidade, convivencia e solidariedade. Os vigueses de nacemento e tamén os que, como a min, fomos benvidos nesta cidade rica en valores, motor económico da nosa rexión e referente de galeguidade inclusiva. Unha cidade humanizadora, situada á vangarda arquitectónica e con símbolos tan destacados como o edificio da Cidade da Xustiza, outrora Hospital Xeral, que primeiro dedicouse a curar as persoas e agora a curar as fracturas e os conflictos sociais por métodos pacíficos, revelando o empuxe e forza dinamizadora da nosa cidade, albergando seccións da Audiencia Provincial, tribunais contencioso-administrativos, sociais e do penal, un xulgado do mercantil e mesmo unha fiscalía propia. Acercando a xustiza ao cidadán por medio duns profesionais comprometidos en facer a súa labor con fidelidade aos principios constitucionais e con respecto aos dereitos dos cidadáns, eixo central de todo. A nosa cidade reivindica a coraxe das viguesas e vigueses de 1809 como símbolo do esforzo e coraxe que aniña dentro de cada un de nós. Fagamos extensivo o recoñecemento aos idealistas, ás mentes inquedas, aos inconformistas, ás soñadoras e a todos aqueles que dedican parte da súa vida e do que son a facer mellor a nosa cidade e axudar os menos favorecidos. Eles son tamén os nosos heroes e heroínas. E sabede que todos podemos contribuír a este triunfo colectivo que representa a mellora da calidade de vida dos nosos veciños e a defensa dos dereitos de todos e dos dereitos de cada un. Moitos son os problemas e os obstáculos, mais tamén moitas son as solucións que nacen da resiliencia e da empatía. Grandes son as inxustizas e as penurias que vemos ao noso arredor e que algúns padecen, pero tamén enorme o caudal e o potencial dun pobo comprometido. Por iso hoxe, como entón e como sempre dígovos, que comece a Reconquista. Arrancamos a entrega dos galardóns de vigueses distinguidos deste ano 2025. Ex aequo, os centros escolares con máis de 50 anos de permanencia na cidade para a Escola de Educación Infantil Villa Laura e o CEIP Plurilingüe A Doblada. En nombre da Escola de Educación Infantil Villa Laura quixéramos agradecerlle ao Concello de Vigo esta distinción, así como os máis de 50 anos que leva colaborando con nós no mantemento e na mellora das instalacións. Quixera facer extensible este galardón a toda a comunidade educativa e a todos aqueles mestres, mestras, personal non docente, familias e as antiguas directoras que co seu esforzo e dedicación ao longo de todos estes anos fixeron que Villa Laura sexa hoxe en día un centro público de referencia, que seña a escola infantil máis grande da provincia de Pontevedra é un espazo de colaboración donde a atención temprana, a estimulación familiar e a transmisión de valores fan posible sentar as bases dos que serán nun futuro os ciudadanos e as ciudadanas da nosa sociedade. Por todo isto, este recoñecemento é para todas vosotras. Es un inmenso y grandísimo honor para nosotros estar hoy aquí representando a nuestro queridísimo colegio La Doblada, que es hoy premiado con este valiosísimo galardón por su compromiso con la educación multicultural e integradora. Antes de nada, queremos agradecer a todas las personas, a todas las instituciones que han creído en nosotros y en nuestra misión. También, y como no, a cada maestro, a cada maestra, a las familias, a los alumnos, porque son el verdadero corazón de nuestro colegio La Doblada y porque juntos formamos parte de la comunidad educativa. Al final, el multiculturalismo no es solo un concepto, sino que es una realidad que nosotros vivimos día a día, teniendo hasta alumnos de hasta 35 nacionalidades diferentes. Por último, este premio creemos que es un reconocimiento a la educación pública, ya que creemos que todos los niños, todos los alumnos tienen derecho a una educación pública, justa y de calidad, independientemente de su origen. Y la educación pública al final nos brinda eso. Animo a todos a seguir en este camino hacia una educación de calidad y pública. Muchísimas gracias. Recibe do alcalde o galardón de vigués distinguido á Escola de Educación Infantil Villa Laura, o seu director Alberto Laje, e polo CEIP Plurilingüe A Doblada, a súa directora Ana Laura Fernández. Polos servicios especializados prestados para mellorar a calidade de vida das persoas con dano cerebral durante os seus 25 anos de historia, recibe o galardón de Vigués Distinguido Alento, Asociación de Dano Cerebral. Como presidenta de Alento quiero agradecer al Concello de Vigo por esta distinción y además quiero agradecer también a nuestros trabajadores por su gran labor. También quiero compartir el premio con todos los usuarios, con los fundadores, con los voluntarios, con las familias, también con los socios colaboradores y con las personas que en su momento formaron parte de Alento y ya no están. Muchas gracias por todo. Recibe o galardón de Vigués Distinguido Alento a súa directora Gracinda Pampillón. Recibe este ano o galardón de Vigués Distinguido o empresario Enrique García Chillón, CEO de Profand, multinacional do sector pesqueiro con 24 barcos, 13 plantas de procesado, 3 de acuicultura, presencia en 4 continentes e 5.000 traballadores en todo o mundo. Querido alcalde, resto de la corporación municipal, autoridades, familiares, amigos. Es para mí todo un honor recibir este reconocimiento que recojo con la mayor ilusión, pero de una manera muy humilde, ya que Profand no hubiese sido la empresa que es sin mis compañeros, sin el resto de colaboradores, no hubiésemos podido salir de Vigo, donde nos hemos criado y donde hemos empezado este proyecto, a ser una compañía internacional, una compañía pesquera presente en 10 países, en los que hoy creamos más de 5.000 puestos de trabajo que conformamos la compañía. Es un honor poder estar en estos momentos con todos vosotros y poder disfrutar de este premio, el que con todo el orgullo y cariño siento. Haber nacido en Vigo, que es gracias a mi madre quien me dio a luz aquí en esta ciudad, ciudad que ya venían mis abuelos y que mis hijos también continúan con este legado, es lo mejor que podemos tener. Está claro que llevamos Vigo por todo el mundo, no quiero olvidarme también de mi familia, la que tanto me apoya, y por supuesto agradecer de todo corazón y con todo mi cariño a Mercadona, empresa sin la cual no hubiésemos podido llegar hasta aquí. Nos han apoyado desde el principio, nos han acompañado en todo nuestro crecimiento, confiamos que así sea durante el resto de años. Muchísimas gracias a todos, gracias querido alcalde, gracias compañeros vigueses. Recibe o galardón de Vigués Distinguido este ano Enrique García Chillón. Polos seus 50 anos de historia como embaixadora de Vigo en actuacións por toda Galicia, recibe o galardón de Vigués Distinguido a Coral María Auxiliadora. Estamos aquí en una representación de la Coral de María Auxiliadora de Vigo con motivo del premio que nos acaban de otorgar el Concello de Vigo en la persona de su alcalde Abel Caballero, de viguesa distinguida. Súper agradecidos, muy honrados con esta distinción que queremos compartir con todos los miembros de la Coral de María Auxiliadora y de una manera especial con los que hoy me acompañan, que ya llevan el mismo tiempo que la coral funcionando, 51 años. Nuestro agradecimiento también a nuestro director, Abel Cabal García, por su implicación día tras día en el desarrollo de nuestras actuaciones y nuestros ensayos, y un reconocimiento también y compartir con ellos, con todas las corales de Acopovi y de una manera especial con el público que día tras día nos acompaña en nuestras actuaciones. Muchísimas gracias a todos. Recolle o galardón o seu director José Castro. Polo seu carácter pionero en España e pola súa labor durante 31 anos favorecendo o encontro de asociacións e entidades que traballan a favor das mulleres, recibe o galardón de Viguesa Distinguido o Consello Municipal da Muller. En nome do Consello Municipal da Muller, queremos agradecer ao alcalde e á Corporación Municipal a concesión do Premio Viguesas Distinguidas, que é un reconocimento á labor desenrolada polo Consello desde o ano 1993. O Consello Municipal da Muller está formado por representantes do movimento feminista vigués. Ao longo destes anos han elevado moitas propostas de política municipal de igualdad e contra a violencia de xénero. Entre eles destacamos a creación dos Premios de Igualdad Ernestina Otero, que xa leva 13 ediciones. Agradecemos sobre todo este premio porque nos anima a seguir traballando en pro da igualdad e contra a violencia de xénero. Recibe o galardón de Vigués Distinguido o Consello Municipal da Muller, a súa vicepresidenta Luz Iglesias. E recibirán tamén un diploma a súa presidenta, Ana Laura Iglesias González, concelleira delegada de Igualdade e Comercio, Asociación de Mulleres Viúvas Demócratas Europeas de Vigo, Asociación de Mulleres Dorna, Asociación de Mulleres Lúa, Asociación de Mulleres Progresistas, Asociación Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo, a Escola de Mulleres Solidarias, Mulleres Nacionalistas Galegas, Asociación de Mulleres en Igualdade de Vigo, Asociación Empresarias de Galicia, Asociación Feminista Redeiras, Asociación Feminista As Furias, a Secretaría da Muller de Comisións Obreiras, a Secretaría da Muller da UGT, o Grupo Municipal do PSdeG-PSOE, o Grupo Municipal do Partido Popular. Volvemos, reciben agora sí os diplomas a presidenta Ana Laura Iglesias González, concelleira delegada de Igualdade e Comercio. A súa vicepresidenta Luz Iglesias Herrero, a vicepresidenta detrás, alcalde. A Asociación de Mulleres Viúvas Demócratas Europeas de Vigo. A Asociación de Mulleres Dorna. A Asociación de Mulleres Lúa. A Asociación de Mulleres Progresistas. A Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos de Vigo. A Escola de Mulleres Solidarias. Mulleres Nacionalistas Galegas. Asociación de Mulleres en Igualdade de Vigo. Asociación de Empresarias de Galicia. Asociación Feminista Redeiras. Asociación Feminista As Furias. Secretaría da Muller de Comisións Obreiras. Secretaría da Muller da UXT. O Grupo Municipal do PSdeG-PSOE. E o Grupo Municipal do Partido Popular. Pola súa traxectoria na radio local dende o ano 1964, sendo o director de tantos programas emblemáticos na historia da radiodifusión da cidade, recibe o galardón de Vigués distinguido este ano Antonio Mínguez Hermida. Es un regocijo recibir por parte del Concello de Vigo este galardón. Familiares y amigos entroncan perfectamente en este momento con la ilusión y el agradecimiento. Otros se han ido, pero están aquí, porque no les dije adiós, que es triste palabra. Les dije hasta siempre, porque siempre es hoy. En la radio muchos años, con diferentes apartados radiofónicos que causaron impacto en la ciudad, a través de Radio Vigo, que siempre ha prestado sus servicios a nuestra querida ciudad. He aprendido con gente, con profesionales de talla, que hay que tener por axioma el fácil verbo y no verborrea. Así que agradecer a todos ustedes que están ahí presentes y que me recuerdan con cariño y amor. Son años y también esperanzas de que todo continúe por esa ruta, servir a Vigo y que Vigo vaya adelante. Antonio Mínguez Hermida, vigués distinguido. Recibe este ano o galardón de Vigués distinguido o Servizo de Prevención e Extinción de Incendios de Vigo, que colaboraron nas labores de salvamento e limpeza nas zonas afectadas pola dana en Valencia. Queremos agradecer al Concello de Vigo, alcalde, concejales y todo el consistorio municipal por otorgarnos este galardón en reconocimiento a nuestro trabajo en ayuda a los afectados por la dana en la Comunidad Valenciana. Y bueno, un poco desde nuestra parte, reconocimiento a todos los voluntarios que han ido de manera anónima, que se han desplazado a Valencia y bueno, que han trabajado igual que nosotros, pero bueno, al final nosotros somos un poco la parte visible, hemos ido en representación del Parque de Bomberos, del Concello y un poco de la ciudad de Vigo, y bueno, súper agradecidos y muy contentos de recibir este galardón y nada, en nombre de todos los voluntarios lo recogemos y a todos ellos se lo dedicamos. Muchísimas gracias. Reciben o galardón de Vigués distinguido este servicio de prevención e extinción de incendios de Vigo que colaboramos, como dicimos, nas labores de salvamento durante a Dana en Valencia. Recibe o galardón Francisco Javier Rivero Álvarez. E tamén reciben o seu diploma Francisco Javier Rivero Álvarez, recibe Ricardo Gómez Chorén. Cristian Estévez Enríquez, David Moledo Pereira, Anxo Sobrino Costolla e Daniel Pérez Lorenzo. Tamén estivo en Valencia o corpo da Policía Local de Vigo e tamén recibirán por isto galardón de vigués distinguido, xa que colaboraron nos labores de salvamento e limpeza nas zonas afectadas pola dana na provincia de Valencia. Desde a Policía Local queremos agradecer ao noso alcalde e á corporación do Concello de Vigo o galardón que están dando a toda a Policía Local de Vigo, os compañeiros que asistimos e os que non puderon asistir, pero que tamén estaban en decisión de ir. Queremos agradecer tamén a labor prestada a todas as forzas e corpos de seguridade que colaboraron con nós en Paiporta, donde fomos a prestar o noso servizo, e agradecer á cidade de Vigo este reconocimento. Desexamos que os cidadáns de Paiporta recuperen a súa normalidade o antes posible e que teñan en conta que o cariño de Vigo o teñen sempre consigo. Recibe o galardón de vigués distinguido o corpo da Policía Local que estivo en Valencia, o recolle Ramón Pérez Rodríguez. Recolle tamén Ramón o seu diploma. Xunto con Ricardo Parga Blanco, Alex Anido Lobato, Luis Castro Barciela, Manuel Freire Rodríguez, Sergio José Rodríguez Domínguez, Sergio Piñeiro Calvo, Alberto González Martínez, Jesús Marco González Castillo y Manuel Ángel Vila Sánchez. Polos seus 40 anos de loita ininterrumpida contra a droga, marcando un antes e un despois na loita contra o narcotráfico en Vigo e Galicia, reciben este ano o galardón de viguesas distinguidas as nais da asociación Érguete. Queremos agradecer al Concello por el premio que nos ha concedido a la Asociación Érguete, de todas las madres que algunas estamos aquí, otras muchas ya fallecieron, porque han pasado 40 años y ha sido una lucha muy grande. Han fallecido muchos de los primeros, Ballesteros, Fina y Mari, en fin, y los que todavía estamos aquí, seguimos luchando para que nuestros hijos que están afectados, la lucha sigue, porque la droga sigue, y los traficantes también, por la vida de nuestros hijos. Y gracias también a la Asociación Érguete por estar ahí después de tantos años y que todavía pueda seguir muchos años más. Recolle o galardón de vigués distinguido, viguesa distinguido, neste caso, Asociación Érguete, con Carmen Avendaño á cabeza e Antonia Díaz. Reciben tamén o diploma Elvira Vázquez Acuña. Beli Alonso Veleiro. Antonia Díaz Montero. Dolores Molanes da Silva. Carmen Avendaño Otero. Asunción Lago Bugarín. E Mercedes Lago Villar. Todas elas nais de Érguete. Recibe este ano o galardón de Vigués distinguido pola súa traxectoria como actor cunha extensa e recoñecida carreira interpretativa, Antonio II Durán Moreiras, Antonio Durán Morris. Primeiro, grazas. Síntome moi feliz de recibir este premio, galardón distintivo, como sexa. Sobre todo porque sí que son vigués. Síntome vigués, nacín no barrio de Teis, e é un sentimento que me gustaría explicalo, pero é algo do que alardeo alá onde vou. Fun feliz nesta cidade, fun feliz no barrio de Teis, crecín teatralmente nesta cidade, fíxenme hincha do Celta nesta cidade dende pequeno, que son socio, e vou resumir o que sinto hacia Vigo como se fora no himno de Tangana, cando din nesas palabras: na ledicia son celeste, celtista no padecer. Pois na ledicia son de Vigo, vigués no padecer. E digo isto cun sorriso porque Vigo é unha cidade industrial que ten que pelear sempre polo seu futuro e eu me considero un fillo desa pelexa. Así que, moitísimas grazas. E non quero despedirme sen dedicarlle este premio á miña familia máis cercana, a miña irmá Blanca, que creo que está hoxe no patio de butacas, o meu cuñado Xurxo e os meus sobriños Iago e Antón. Vai para vos, que sodes vigueses distinguidos tamén. Recibe o galardón de vigués distinguido Morris. Tamén da cultura, todo un referente, ensaísta e poeta, expresidente da Real Academia Galega, estudoso da vida e da obra dos clásicos da literatura de Vigo, recibe o galardón de vigués distinguido Xesús Alonso Montero. En primeiro lugar, agradecer inmensamente ao señor alcalde e á corporación municipal esta distinción que eu non merezo, pero como son novo, tratarei de merecela no sucesivo. E tratarei de merecela porque fillos ilustres ou vigueses distinguidos teñen sido, por documentos que eu acabo de descubrir, persoas tan grandiosas que eu non podo estar ao lado delas. Unha, Martín Códax, no século XIII, o gran poeta. Outra foi un rapaz de 15 anos chamado Lenin Moreda, que morreu ametrallado o 20 de xullo do ano 36 na Porta do Sol. Outro é unha muller, Carmen Miguel Agra, que morreu, suicidouse ela e oito compañeiros máis, incluído o seu home, Ángel Nogueira, no voo EVA o 22 de abril de 1937. Outro é Luís Ferreiro, que non sei se naceu en Vigo, pero viviu en Vigo moito tempo, e que foi un dos homes máis torturados físicamente nunha comisaría da Coruña no ano 1969. Outro foi Heraclio Botana, fusilado o 20 de setembro de agosto, perdón, de 1936, socialista, que deixou un testamento que habería que leer en todas as escolas de Vigo, de Galicia e do mundo. Eu, ao lado dese, síntome moi pequeno, pero como xa teño o premio, o único que me queda é merecelo no futuro. Xesús Alonso Montero, vigués distinguido. Cantos vigueses teremos pasado por alí? A sala de cine máis antiga de Galicia, que mantén inalterable o seu espírito de cine de barrio, mantendo con máis de 4 décadas de historia o seu público, a pesar da competencia. Recibe este ano o galardón de vigués distinguido os Multicines Norte. Quería agradecer a la ciudad de Vigo y a la corporación municipal por este galardón que nos han otorgado. Estos cines nacieron como un proyecto familiar, en principio eran 2 salas y posteriormente fueron 5 salas. Estas salas son un referente para ver cine alternativo en Vigo. Para nosotros esta distinción es un incentivo para seguir dando muchos años más cine en Vigo. Muchas gracias a Vigo y a mi familia. Recolle o galardón Pablo Vázquez. Este ano queremos manter a memoria de quen fixo un gran traballo na cidade en favor dos máis necesitados. Recibe o galardón de vigués distinguido a título póstumo Iván Martínez Santiago, do Banco de Alimentos. Si hoy Iván estuviera aquí para recibir esta distinción de vigués distinguido, lo compartiría con su marea azul, como él bautizó a todos los voluntarios del Banco de Alimentos. También con la sociedad viguesa, que han tenido una respuesta siempre generosa, y con los medios de comunicación, porque han sido su altavoz y le han tratado con mucho cariño. Iván fue una persona buena, trabajadora, honrada y coherente. Finalizó su etapa laboral siendo delegado regional y después se volcó en el Banco de Alimentos, donde implantó la gran recogida, dando así la visibilidad y dimensión social que hoy tiene el Banco de Alimentos. Que este esfuerzo desinteresado sea reconocido para mis hijos y para mí es un orgullo. Ser buena persona siempre fue su lema. Damos las gracias, pues, al Concello de Vigo y en especial a nuestro alcalde, Abel Caballero, por traer la memoria de Iván. Cariño, este premio es tuyo, has dejado huella, te quiero. Gracias. Recibe o galardón de Iván Martínez a súa muller, Ana María Gómez Martínez. E tamén este ano queremos manter a memoria de quen loitou sempre pola lingua, loitou pola muller e loitou polo deporte cos seus dous amores, co Celta e co seu Cangas. Recibe o galardón polo seu compromiso a título póstumo, Marta Souto González. Xunto co valor de lembrar a persoa que hoxe non está aquí connosco, está o orgullo de falar da miña irmá como viguesa distinguida. Agradecemos ao Concello de Vigo ter aceptado a proposta do Bloque Nacionalista Galego para tal mención. Marta sintetizou os ancellos democráticos dunha persoa xunto co compromiso do funcionario público. A súa defensa da identidade da lingua en Vigo deu lugar a numerosos proxectos, non só desde o Concello, sino tamén en colaboración con centros escolares, asociacións de veciños, asociacións culturais e deportivas. Marta era capaz de contaxiar o seu entusiasmo a moitas persoas, tanto nos ámbitos literarios, cos libros que se fixeron sobre as parroquias, como a través de todos os itinerarios que se fixeron por Vigo nos seus barrios. E tampouco podemos deixar de falar doutra gran pasión de Marta, o Celta masculino de fútbol, o Celta femenino de básquet. E por último, da visibilización das mulleres, ese 50% da poboación que era necesario que aparecera tanto no deporte de base como nas tertulias radiofónicas. Marta foi así un exemplo dunha persoa que non quiso estar no mundo, senón que quiso vivir nel. Recibe o galardón de viguesa distinguida Marta Souto González, o recolle a súa irmá María del Carmen Souto González. E por último tamén imos a manter a memoria dun bombeiro falecido en acto de servicio no ano 2024. Ademais, o novo parque de bombeiros levará tamén o seu nome. Recibe o galardón de vigués distinguido a título póstumo Sergio Sanlés Domínguez. Gracias por este reconocimiento en nombre de Sergio, quien lo entregó todo, incluso su vida, para proteger a los demás. Cada día, los bomberos arriesgan lo más valioso que tienen y su vocación merece ser reconocida siempre, no solo cuando ya no están. Ojalá su pérdida nos recuerde la importancia de valorar su labor en vida. Gracias por este homenaje y por mantener viva su memoria. Recibe o galardón de vigués distinguido Sergio Sanlés Domínguez, o recolle a súa muller Ana Galiñanes. Volvemos a recibir agora a Orquesta Vigo 430 para escoitar a súa interpretación de Now We Are Free, da película banda sonora de Gladiator de Hans Zimmer. C Seguros, aseguradora de decesos fundada en Vigo en 1924, vén de cumprir o seu primeiro centenario mantendo o obxectivo de ofrecer un servicio íntegro de asistencia ás familias, acompañándoas no momento difícil da perda dun ser querido. Nestes 100 anos de historia, Seguros soubo adaptarse ás exixencias dun mercado cada vez máis competitivo, diversificando a súa actividade e conseguindo medrar ata contar con máis de 160 oficinas que atenden a máis de medio millón de asegurados. A mellora do servicio ás persoas aseguradas é a súa razón de ser, mantendo sempre a vocación viguesa. Recibe este ano a medalla da cidade Seguros. Recolle a medalla Juan Manuel Suárez Zapata. Señoras y señores, autoridades presentes, señor alcalde de Vigo, buenas tardes a todos. Para mí es un inmenso honor estar aquí hoy, en un evento tan importante para Vigo, recibiendo la medalla de oro de la ciudad. Quiero dar la enhorabuena también a Arvi, la cooperativa de armadores de Vigo. Para nosotros es un placer compartir esta distinción. Y felicidades a todos los vigueses distinguidos de este año. Hace unos días, el alcalde de Vigo, Abel Caballero, resumía muy bien el motivo de este reconocimiento. FES Seguros es una empresa centenaria de Vigo y cercana a su gente. Considero que estas palabras son totalmente acertadas. Reflejan perfectamente lo que somos y lo que representamos. FES Seguros nació en Vigo en 1924 y 101 años después y con más de 160 oficinas por toda España, seguimos teniendo aquí nuestras oficinas centrales. Nuestro compromiso con Vigo es sólido y nos gusta pensar que sabemos demostrarlo con nuestras acciones. Nos enorgullece afirmar allí a donde vamos que somos una empresa gallega, con capital gallego y con sede social en Vigo. Hace unos meses celebramos los 100 años de la compañía. Más de 400 personas de toda España viajaron a Vigo para conmemorar el centenario, porque no hay mejor sitio para hacerlo que en casa. Vigo no es solo un lugar en el que operamos, es un hogar, un territorio al que hemos estado ligados desde nuestros inicios. Esta ciudad, abierta al mar y al mundo, siempre ha sido un referente de esfuerzo, superación y cercanía. Y son precisamente esos mismos valores los que hemos tratado de reflejar en cada paso que hemos dado a lo largo de los años. Porque la FE no es solo una compañía de seguros, es por encima de todo una organización comprometida con la vida y con las personas. Muchos se preguntarán cuál es la fórmula para llevar a una compañía a cumplir un siglo. La respuesta es teniendo muy clara y siempre presente nuestra misión, acompañar a las familias en los momentos más difíciles, ofreciendo un servicio de asistencia cercano, confiable y humano. 101 años después, esta misión sigue intacta. La FE ofrece un servicio prestado por persona para personas, y eso es algo que nos distingue. Por eso estamos disponibles 365 días al año, 24 horas al día. En un mundo cada vez más tecnológico, muchas empresas recurren a los robots y a la venta online. Sin embargo, nosotros hemos elegido seguir abriendo oficinas para mantener ese contacto humano directo, porque sabemos que en los momentos difíciles lo que realmente marca la diferencia es la presencia humana. El delicado equilibrio entre la innovación y la tradición es lo que nos ha permitido crecer sin perder de vista lo más importante, la cercanía con nuestros asegurados. Tenemos la mirada puesta en el futuro, pero no olvidamos nuestra historia ni nuestras raíces. Permítanme que les diga que si hoy recibimos la medalla de oro de Vigo es gracias a nuestros asegurados que nos confían el cuidado de su familia. Sin esa confianza no estaríamos aquí hoy. Es para nosotros La fe no es, para nosotros, la fe no es solo una compañía aseguradora, es una comunidad de personas que creen en lo que hacemos, que saben que estamos aquí para ayudarles y que confían en nosotros para brindarles la tranquilidad de saber que en ese momento difícil no estarán solos. Nuestros asegurados son la razón de ser de Fe Seguros. Pero también quiero aprovechar esta ocasión para reconocer el trabajo que hacen los empleados y colaboradores de la compañía. Son ellos quienes día a día trabajan con dedicación, profesionalidad y empatía para asegurarse de que nuestros clientes reciban el mejor servicio posible. Cada miembro de nuestro equipo comparte la misma pasión y vocación por el servicio, por saber que estamos acompañando a las personas en unos momentos que son difíciles, y eso es lo que nos ha permitido forjar una reputación sólida en el sector aseguradores. Gracias a ambas cosas, la Fe es hoy en día una de las compañías más sólidas y solventes del ramo. Termino dando las gracias a las instituciones, especialmente al Concello de Vigo y a Abel Caballero, que es por este reconocimiento. Son estos momentos los que nos ayudan a seguir adelante sabiendo que lo que FE Seguros hace es algo valioso para la sociedad y especialmente para la ciudad de Vigo. Muchas gracias. Arvi, a Cooperativa de Armadores de Vigo, ten un total de 166 barcos asociados que corresponden a 128 empresas armadoras distintas. Leva 6 décadas de traballo xerando emprego e contribuindo coas 253 empresas que a integran a facer de Vigo o epicentro mundial da pesca sostible, responsable e innovadora. Arvi e os seus asociados constitúen o núcleo de entidades e de armadores de buques pesqueiros máis importantes de España e un dos máis importantes da Unión Europea, con flotas que faenan en todos os mares do mundo. Por eso este ano recibe a medalla da cidade a Cooperativa de Armadores de Vigo, Arvi. Recolle o seu presidente, Javier Touza. Hola, buenas noches. Ante todo decir que me he comprometido, sobre todo con nuestra Junta Directiva del Consejo de Administración de Arvi, que tengo el gran placer de que hoy me acompañan, de que voy a ser muy breve, al punto que no he traído ni siquiera discurso. Señor alcalde, corporación municipal, señor obispo, autoridades, amigos, amigas. Como presidente de la Cooperativa de Armadores del Puerto de Vigo, he de deciros que nos sentimos absolutamente plenos, satisfechos y llenos de honra por este reconocimiento que hace la ciudad a nuestra labor, a nuestro trabajo. Y mucho más ahora que estamos cumpliendo el 60 aniversario de nuestra institución. Era diciembre del 64 cuando un preclaro grupo de empresarios armadores decidieron crear la cooperativa, redactar los estatutos y poniendo como leitmotiv uniendo esfuerzos en una obra colectiva. Después de muchos años, he de decir que tengo el honor de presidir esta institución que con el denodado trabajo de todos nuestros directivos, del enorme trabajo de nuestros empleados, hemos conseguido posicionar a nuestra institución como una de las principales organizaciones pesqueras a nivel, permitirme, mundial. Y esto lo queremos dedicar, este reconocimiento, en primer lugar a nuestros padres, a nuestros abuelos, porque ellos son los que hace 60 años fundaron la cooperativa. Nosotros hemos intentado mantener y, en la medida de lo posible, acrecentar este legado. Hoy, Vigo, hemos conseguido situarlo como el puerto de referencia a nivel internacional. Nuestro querido presidente del puerto bien lo sabe que hemos rozado en el año 24 casi 1 millón de toneladas, que se dice rápido, entre pescado fresco, congelado y conservas. Un verdadero referente a nivel mundial. En segundo lugar, quisiéramos también ser partícipe de manera muy profunda a toda nuestra gente del mar. Tenemos más de 5.000 tripulantes en todos los mares del mundo, desde el Índico al Pacífico, del Ártico a la Antártida. En todos los mares del mundo es reconocida la bandera española, la bandera que enarbolamos de manera muy digna. Quisiera deciros al respecto que especialmente queremos dedicárselo a las mujeres, a las madres de nuestros tripulantes, porque solo ellas saben la zozobra que supone escuchar noticias referentes a buques, muchas veces a miles de kilómetros de distancia, y todos sabemos que este es un sector de alto riesgo. En tercer lugar, también queríamos dedicárselo a todas aquellas mujeres, especialmente aquellas personas que, permitirme la deferencia, considero invisibles. Están trabajando en las lonjas más de 5.000 personas a las 5 de la mañana, mientras la ciudad duerme, para que al día siguiente en los lineales no falte el producto. Estamos hablando de un producto de primera calidad, cardiosaludable y que además tiene la menor huella de carbono. Para todos ellos, para el sector marindustria, para nuestros compañeros del sector extractivo, del sector acuícola, de los transformadores, comercializadores, conserveros, de la gente mariscadora, de las rederas, para todos ellos, este es un reconocimiento que hace la ciudad a nuestro trabajo. Muchas veces se dice que Vigo le debe mucho a la pesca. Yo creo que se puede conjugar perfectamente a la inversa. La pesca le debe mucho a la ciudad. Tenemos entre nosotros un miembro del Consejo de Administración en representación de Pereira. Todos creo que nos acordaremos la famosa guerra de Fletán y cuando salió toda la ciudad a la calle en defensa de los intereses de la pesca. Para terminar, y no os quiero aburrir más, es para nosotros un gran privilegio también compartir con uno de nuestros distinguidos asociados la consideración de Vigués distinguido y simplemente deciros muchísimas gracias y un verdadero honor para nosotros darnos la medalla y simplemente darnos la medalla de la ciudad. Nos acordamos hoy más que nunca de aquellos que no nos acompañan y estamos muy orgullosos de dedicarnos a la pesca, de ser gallegos y sobre todo de llevar el nombre de nuestra ciudad por todos los confines del mundo. Muchas gracias. Noraboa ás dúas medallas da cidade, noraboa tamén ás viguesas e aos vigueses distinguidos. E ten a palabra agora o alcalde da cidade, don Abel Caballero. Fiscal jefe de Vigo, Medallas de ouro de a cidade, viguesas e vigueses distinguidas, tenientes de alcalde, subdelegado do Goberno, delegado do Estado na Zona Franca, xuiz decano, bispo, bispo emérito, reitor, conselleiras e concelleiros, autoridades, Cristina, miñas donas e os meus señores. Asistimos con preocupación ao rexurdimento de políticas que creíamos superadas e que amenazan o equilibrio mundial. Supoñen un grave risco ao cuestionar os valores progresistas e sociais, opóñense á globalización, atacan a igualdade, fomentan a xenofobia e alentan o negacionismo. Nestes momentos, debe ser un obxectivo común frear o auxe destes movementos que incitan ao odio e á intolerancia. Movémonos nun mundo conectado, no que debe primar o multilateralismo e no que ao mesmo tempo o local adquire unha dimensión cada vez máis importante. Refírome ao local no sentido amplo da expresión que engloba a conectividade social, o sentido de pertenenza e a construción de comunidade. En definitiva, a calidade de vida, xa que aquilo que dá significado á identidade das personas defínese nas ciudades, defínese na proximidade. A chegada de Donald Trump á presidencia dos Estados Unidos non só provocou e está a provocar un xiro copernicano na forma de entender o multilateralismo, sino que tamén a peligrosa negación de valiosos principios científicos e éticos que nos orientan sobre a forma de progresar e respetar o futuro. O cambio climático e a transición ecolóxica xusta, o progreso compartido, o interese xeral e a igualdade. Vigo é unha cidade de economía. En ela reside a nosa fortaleza. Non é capital administrativa de Galicia, nin sede de delegación do Goberno, nin capital de provincia, nin encabeza a administración de xusticia. Vigo creouse a si mesma e logrou convertirse na primeira cidade de Galicia, a pesar da marxinación histórica que sufrimos. Esa inmensa forza da cidade emana da valentía e da solidaridade das viguesas e dos vigueses, da economía e do emprendemento. É a nosa forma de entender o mundo, porque creemos na connivencia, no interese xeral, na produción de mercadorías como unha forma de cooperación e de confianza con outros territorios. Eventos como Conxemar ou Navalia, a actividade pesqueira que desenvolvemos en todos os mares do mundo, ou a produción de centos de miles de vehículos que serán disfrutados en todo o planeta, a construción naval ou a reconquista ou os concertos de Castrelos definen a esta cidade. E tamén os valores da solidaridade, do humanismo, das políticas sociales e da unidade. Somos a única cidade de Galicia con un albergue municipal e co centro Cedro. Somos conscientes de que fabricamos mercadorías para contribuír ao bienestar da cidadanía e queremos seguir facéndoo. Por iso, as infraestructuras e as formas de relacionarnos son valores tan importantes para Vigo. Lamentablemente, a Vigo negáronnselle dereitos que outras cidades si teñen. Infraestructuras de comunicación e referencias institucionais. A realidade é que a mellora do transporte ferroviario e por estrada sigue sendo unha demanda permanente debido a antiguas decisións erradas que lastraron o avance da cidade, obrigándonos a un maior esforzo. Dende o goberno de España a principios de século e na segunda década e dende a administración autonómica deixáronos sen alta velocidade e sen autovía e sen área metropolitana. E aínda así, esta cidade lidera toda Galicia. É unha das principales urbes do territorio español e agora ocupa un lugar no mundo. Non imos a renunciar ao tren de alta velocidade Vigo-Madrid directo por Cerdedo, a nosa grande prioridade negada por algúns, nin a nova autoestrada A52 Vigo-Porriño en túnel. E facémolo dende o respeto ás personas afectadas e mostrándolles o noso apoio. Vigo goza dunha extraordinaria calidade de vida porque fomos capaces de lanzar e consolidar proxectos de humanizacións, porque fomos capaces de revolucionar a mobilidade a través de escaleiras e rampas mecánicas e ascensores e porque creamos tantos e tantos espacios verdes. E de forma inminente, co PXOM aínda máis. E sobre todo, haberá vivendas libres de especulación e con precios asequibles. Cómpre reseñar que nos últimos 14 anos a administración responsable solo edificou 62 vivendas con protección cando a demanda supera as 5.000. E temos que dar resposta a esa demanda. E a cultura ten unha enorme pegada na calidade de vida. Por iso, construímos o grande Auditorio Mar de Vigo, avanzamos no proceso de modernización da rede municipal de museos, apostamos polo talento local dende 9 bandas de música, dende 2 orquestas sinfónicas e dende corais. E tamén as murais. E todo isto sin axuda, sin apoio, con noso único esforzo. E o deporte é unha poderosa ferramenta para transversalizar a cidade e para facernos máis iguais. E seguimos construíndo o novo estadio de Balaídos, a pesar de que os que sempre están contra Vigo nos deixaron fóra do Mundial por razones políticas. E dicímoslle que seguiremos reclamando transparencia no proceso de designación de sedes e seguiremos defendendo Vigo ata as últimas consecuencias. E agradézcolle ao Goberno de España o seu apoio en esta cuestión. O principio de igualdade é e seguirá sendo un eixo vertebrador das nosas políticas. E no ámbito da educación significa que todas e todos deben ter as mismas oportunidades. E así, cada ano, viaxan ao Reino Unido e a Irlanda máis dun milleiro de mozas e mozos co programa Vigo en inglés. E cando os despedimos no aeroporto, aseméllanse a unha pequena armada invencible, pacífica e alegre. E é inexplicable que existan detractores desta iniciativa. E respondémoslle multiplicando o número de alumnado e facendo que Vigo continúe sendo a cidade con maior nivel de inglés de España. E o cambio climático é unha das cuestiones máis críticas ás que se afronta o ser humano. Aos negacionistas e aos branqueadores do negacionismo tamén lle respondemos que a construción de unha depuradora excepcional que permitiu que disfrutemos dunha ría libre de contaminación, á que sumamos unha nova potabilizadora xa catalogada como un das 4 mellores plantas do mundo. E foi Vigo quen asumiu todos os custes. As únicas axudas proveñen do Goberno de España. En esta cidade sabemos de medio ambiente porque Vigo naceu da pesca e dende o Berbés estendeuse como unha gran onda ocupando o espacio, asentando a industria, a automoción, a construcción naval. Emprendedores e traballadoras foron artífices da modernidade que hoxe nos permite competir en todo o mundo. E tantos retos. Pero temos como grandes aliados a tecnoloxía, a creatividade, o coñecemento, a universidade, a UNED que nós trouxemos a Vigo. E a fábrica Spark de microchips xa en marcha. Stellantis e outros proxectos recibiron recursos europeos que gracias ao Goberno de España, o noso grande aliado, están a chegar masivamente para seguir transformando a industria, a actividade económica e a propia cidade. Vigo, referente industrial e tecnolóxico, e dende hai pouco, potencia turística. O Nadal é un éxito incuestionable que crea miles de empregos e permitiu posicionar a Vigo no mundo. Aos políticos que se opoñen queremos dicirlles que a cidade os volverá a castigar. Porque algúns nos arrebataron unha caixa de aforros, nos deixaron sen tren de alta velocidade, intentaron pechar o aeroporto, intentaron desposuírnos do partido judicial, paralizaron a declaración de Cíes como patrimonio da humanidade ou pararon a creación da área metropolitana. E agora queren deixarnos sin sede do Mundial 2030. A nosa resposta aos ataques seguirá sendo, frente á adversidade, determinación, frente á confrontación, unidade, e frente á inxusticia, reconquista. Porque ca reconquista o pobo de Vigo recuperou algo que perdera, algo tan prezado como a liberdade. E esta noite celebramos esa fazaña a traveso das medallas de ouro da cidade e dos galardóns viguesas e vigueses distinguidos que acabamos de entregar. E connosco o pregoeiro, Óscar Vladimir Vallejo Torres, fiscal xefe de Vigo, unha figura clave no noso sistema xudicial e con valores asentados en criterios de imparcialidade, legalidade ou protección das persoas máis vulnerables. Unha traxectoria impecable en a defensa de na xusticia. O noso recoñecemento e o noso respeto. Cooperativa de Armadores de Vigo, pola súa contribución nos últimos 60 anos, convertindo a Vigo no epicentro mundial da pesca, Arvi, Forza do Mar, medalla da cidade. La Fe Seguros, con 100 anos de historia, acompañou con dilixencia e proximidade a xeración de viguesas e vigueses na memoria dos seres queridos. Medalla da cidade. Escola de Educación Infantil Villa Laura e CEIP Plurilingüe A Doblada. 50 anos sendo exemplos de educación pública de calidade, integradora e aberta. Vigueses distinguidos 2025. Asociación Alento, con 25 años prestando servicios especializados para mellorar a calidade de vida das persoas con dano cerebral. Viguesa distinguida 2025. Enrique García Chillón, CEO de Profand, tenacidade e compromiso para capitanear esa grande nave Profand, un referente no sector pesqueiro no mundo. Vigués distinguido 2025. Coral María Auxiliadora, máis de 50 anos acompañando a cidadanía viguesa nas celebracións e concertos. Viguesa distinguida 2025. Consello Municipal da Muller, unha iniciativa pioneira en España, creada hai 3 décadas e un punto de encontro das asociacións e entidades que traballan pola igualdade. Viguesas distinguidas 2025. Antonio Mínguez Heredia, xornalista e locutor, profesional en Radio Vigo e en Televigo, a súa voz inconfundible acompañou a traveso das ondas a tantas e tantas xentes da cidade. Vigués distinguido 2025. E membros do Servicio de Prevención e Extinción de Incendios de Vigo e axentes do Corpo de Policía Local de Vigo, que no nome da cidade colaboraron nas tarefas de salvamento e limpeza nas zonas afectadas pola dana en Valencia, cargados de solidaridade dende Vigo para Valencia. Vigueses distinguidos 2025. Nais da Asociación Érguete, con Carmen Avendaño, a súa loita contra o narcotráfico iniciado hai 40 anos sigue todavía viva. Marcaron un antes e un despois na historia da loita contra a droga. Viguesas distinguidas 2025. Antonio II Durán Moreiras Morris, recoñecido profesional do teatro, do cine, da televisión, deixou unos momentos inesquecibles. Vigués e a Ardea de Selo. Agora, Vigués distinguido 2025. Xesús Alonso Montero, home sabio, comprometido cos valores do progresismo, un dos intelectuales máis importantes da historia de Galicia, unha figura imprescindible na cultura galega. Aquí naceu e aquí reside. Vigués distinguido 2025. Multicines Norte, dende hai casi 4 décadas, espacio de cultura con cine de autor e independiente. A multisala máis antigua de Galicia, Vigués distinguido 2025. Iván Martínez Santiago, in memoria, o seu legado no Banco de Alimentos sempre será lembrado na cidade. Realizou unha labor extraordinaria na axuda ás personas máis vulnerables. Vigués Distinguido 2025. Marta Patricia Souto González, in memoriam, comprometida ca lingua galega e co deporte. Dende o Concello sempre traballou a prol da lingua galega, da cultura. Viguesa Distinguida 2025. Sergio Sanlés Domínguez, in memoriam, bo e xeneroso, con vocación de servicio, o bombeiro Sergio Sanlés faleceu en acto de servicio. Honramos a súa memoria e expresamos o noso pesar pola súa ausencia. Vigués Distinguido 2025. Ca Reconquista, o pobo de Vigo ganou a súa liberdade. E 217 anos despois somos máis fortes, porque nos tempos presentes afianzamos a nosa identidade con unha forza inusitada. E agora recoñecémonos no valor da nosa identidade, porque agora temos orgullo de ser de Vigo. Encheremos de novo as rúas e as prazas, mesmo a nova Porta do Sol, para celebrar ca loita pola xusticia e con a liberdade dende os seus froitos. Finalmente, aquela loita deu os froitos da liberdade. As catro letras que conforman o nome de Vigo transmítenos proximidade, amistade, empatía e unidade. E agora coñecemos a nosa forza, porque unidos e unidas en Vigo non hai nada que non podamos conseguir. Agora xa temos o noso lugar no mundo e en todas partes está Vigo. Puxemos a Vigo no mapa e xa ninguén o sacará nunca del. Temos orgullo porque somos Vigo. E rematamos dicindo: ¡Viva Vigo! ¡Viva Galicia! ¡Viva España! Muchas gracias. Vamos a ir rematando, por eso lle pedimos á Orquesta Vigo 430 que volva ao escenario porque vannos interpretar o tema intermezzo da ópera Cavalleria Rusticana de Pietro Mascagni. Rematamos, como sempre, como cada ano, coa interpretación do himno galego. Moitísimas grazas a todos. Agora, alcalde, foto de familia cos vigueses. Haberá que facer, a ver como. Claro. O que queden no seu sitio, levantados. Mañana hablamos.